Aquí convocamos para presentar toda a actividade deportiva do 2024. Vale, perfecto. Houbo que esperar hasta esta fecha, xa levamos un trimestre de actividades, pero porque, bueno, había moitas cousas que todavía non estaban programadas e agora sí que xa está programada prácticamente a totalidade da actividade deportiva do ano 2024 no Concello do Barco, tanto a actividade municipal a que promovemos desde o grupo municipal, desde o propio goberno do Concello e a que promoven os propios clubes. E próximamente sí que temos aquí algunha actividade novedosa, hai moitas delas son actividades que xa se desenrolaron outros anos, xa son edicións xa avanzadas, pero sí que hai unha que é a de enduro, o Barco de Valdeorras, que vai a ser o día 4 e 5 de maio. Levábamos moitos anos sin algunha actividade de moto aquí no Concello do Barco e, bueno, por fin este ano deronse as circunstancias e vamos a ter unha proba da Liga Galega, de trofeo Café Candelas de Liga de Moto Galega, e promete porque suele traer moitos participantes, en algún caso máis de 100 participantes, co cual vai a ser un espectáculo bastante bonito e ademais, sobre todo, demandado polos aficionados porque xa levábamos anos sin esa actividade. E logo, as actividades, vou a falar, por exemplo, primeiro das do Concello, logo teremos en xuño a andaina esta que facemos en San Xoán, que este ano ademais ten unha novedade tamén. Este ano vai a ser en Éntoma, outros anos será aquí no Barco, este ano aproveitando que tamén teñen festas en Éntoma, pois tamén lle acercamos esta actividade aos veciños de Éntoma e esperemos que teña o mesmo éxito que tiña aquí cando se celebraba aquí no Barco. Logo, despois da andaina, habrá esa pancetada típica para recuperar forzas que todos os anos coa que se agasalla aos participantes, e logo encima habrá festa, aproveitando a propia festa que hai do San Xoán.